No, presenta desas pastas aquí. E que te fixas cando das as pastas? E fíxate debaixo da pasta como a pudrición sigue proliferando. Ah, e aí daronlle pasta desa de color. Se dan pastas os cicatrizantes cando hai madeira xa tocada, manteñen a humedade moitas veces e aceleran os procesos de pudrición. Fíxate que debaixo de o que é a pasta, pois prácticamente a madeira está toda podrida. Se te fixas aí todo ese veteado blanco xa... Aí había, aí cando algunha oruga. Aí son as larvas das orugas, o que vai pouco a pouco comendo. As larvas dos... Sí, dos cervo volante... Dos que logo son os insectos. Dos que van, el ojo... Fíxate o corpo de frutificación aquí. Do fungo e como a madeira está, pois, dañada. Fíxate que aparte desas larvas dos cerambícidos ou dos carbajolomicordes, aparte deso, fíxate, estas pequenas galerías xa pertenecen, ¿no? Posiblemente a mellor un cervo volante menor. Hai un montón de insectos que atacan unha vez que a madeira está... Porque hai orugas máis pequenas e non máis grandes. Normalmente esas galerías suelen ser de outro tipo de insectos. Estas pertenecen a outros. Incluso a veces pode haber tamén termitas. Xa. Pero bueno, o daño que se pode ver aquí é hasta onde chega. Pero aquí tiña un berrugón cojonudo. Mira, todo furado. Tiña un berrugón e tiña un punto xa de pudrición aquí importantísimo. Se deu pola parte máis. Xa. Moi boa.